é que me dá a sensación de que estamos facendo oposición a un fantasma ou unha fantasma, porque eu creo que na Consellería de Medio Rural non se fai política agraria, simplemente. Non se fai política agraria porque se fixera política agraria deberían denunciarse os objetivos, deberían de dotarse de recursos humanos, debería de dotarse, falar con datos, un seguimento dos datos, unha avaliación dos objetivos, e nos atopamos con que nada disto existe. Nada disto existe. Nas negociacións da reforma da política agraria común só denunciamos. Evidentemente, é moito máis cómodo non expoñer a posición da Xunta de Galicia nas negociacións, porque así, saia o que saia, saiu ben, porque nos non nos podemos someter a avaliación de algo que non enunciamos. Pois nesto tamén. Pero nesto houve tamén un incumplimento, unha vez máis, de promesas tamén. O señor Feijóo adoptou un acordo coas organizacións agrarias, o Parlamento Galego tamén adoptou un acordo coas organizacións agrarias, todos os grupos parlamentarios, nos que, basicamente, se chegou ao acordo de establecer un precio base de referencia en función dos costes de producción, para que non se venda por debaixo dos costes de producción. E outro dos acordos do señor Feijóo e da Consellería coas organizacións agrarias foi medidas para mellorar o aspecto da base territorial, incrementar a base territorial das explotacións para reducir os costes de producción, para reducir a dependencia dos insumos, dos piensos, etc. Ben, o precio base, o precio de referencia, non se introduciu na Lei da Cadea Agroalimentaria, non se introduciron mecanismos para reducir a posición de dominio das industrias agrarias, e da base, sobre a base territorial, sobre a mellora das estruturas e sobre a superficie agraria común, que se fixo en ano e medio? Que se fixo? Esperamos contestación. Non se fixo nada. E evidentemente, datos aquí non se poden aportar do que se fixo, porque non se van a aportar, evidentemente. Por tanto, seguimos nunha situación na que, basicamente, nada cambiou. Estamos a expensas do funcionamento do mercado e das coyunturas do mercado, un mercado que cada vez vai a ter maior volatilidade, e non hai ningún mecanismo para proteger ao eslabón máis débil da cadea, que é o sector primario. O sector que pode estar a expensas de que mañan baixe 12 meses o precio por debaixo dos costes de producción e pechen máis granxas. Ou hai xa temporadas que suba e que todo moi ben. Pero con esa inseguridade, sí, nada máis. Pode subir, pode baixar, é o funcionamento do mercado. Pero cando baixa, pechan granxas, evidentemente. Non se fixo ninguna medida para evitar o que está acontecendo, que cando un gandeiro asina un contrato, que sexa unha negociación en igualdade de condicións, que sexa unha negociación, que non sexa unha imposición, non se conseguiu. E nos estamos a favor dos contratos e da estabilidade nos contratos, eso sí, partindo dun precio de referencia. Non atar a un gandeiro a un contrato de 12 meses con un precio por debaixo dos costes de producción, eso sí que non. O sea, estabilidade nos contratos, sí, pero con un precio de referencia en base aos costes de producción. En canto aos excedentes, tamén requería un esforzo en vixiar a entrada de excedentes a nivel mundial ou europeo, e non só os excedentes de aquí. Despois tamén hai dos concelos, evidentemente. Tamén na reforma da política agraria común, o Partido Popular apoiou un modelo que incide máis na desregulación, cando nos creemos que o que hai que apostar é pola regulación, porque non hai libertad cando non hai igualdad entre os actores que actúan no mercado. E, polo tanto, hai que establecer mecanismos regulatorios para evitar os abusos das industrias que non están introducidos aquí. Polo tanto, nos creemos que o Partido Popular apoia a liberalización, a mal chamada liberalización. O Partido Popular non ten política agraria. O Partido Popular non cumpriu os compromisos cas organizacións agrarias. O Partido Popular non lle deu solución en todos estes anos, nin ao problema da estrutura da terra, nin a unha comercialización xusta, xa por non volver a falar do fiasco de alimentos lácteos tamén, evidentemente un fracaso histórico, unha cacicada histórica que tamén axudou moito a que o sector vai a ver. Nada máis e moitas gracias.